O traslado inmediato de Capitanía da Garda Civil de Vilagarcía a Cambados creou un problema de organización na vila. A primeira idea do Concello cambadés era trasladar a este corpo da Benemérita ás novas instalacións da Policía Local na Merced, unha proposta que foi protestada polo Corpo Municipal da vila. Tras estudar máis posibilidades, finalmente o Concello reorganizará a primeira planta da Merced para que poidan convivir ambos corpos de seguridade. En principio vimos certa dificultade para encaixaros nas oficinas que teñen, e planteou a posibilidade de que se instalaran nas oficinas que estábamos preparando para a Policía Local. Finalmente, o que se vai facer é unha reubicación e reordenación das instalacións que ten agora mesmo a Guardia Civil, donde ten unha planta ocupada con taquillas e vestiarios que trasladaremos á planta baixa, no hall da planta baixa, e se habilitarán despachos nesa planta para a Guardia Civil. Con esta medida poderase compatibilizar o uso e dar resposta ás demandas dos dous corpos. Sí, o que tratamos é de conxugar os intereses de todos, non? Para nós, para Cambados, é unha boa noticia que a Capitanía, que a compañía veña para Cambados e nos piden que habilitemos un espacio e obviamente estamos por esa labor de habilitar ese espacio. Temos que tratar tamén de conxugalo coas expectativas que tiña a Policía Local dese novo espacio, que certamente é moi necesario. Creo que achamos unha solución que contenta a ambas partes, que sería esa, non? Desta forma, a Policía Local poderá trasladarse á súa nova sede unha vez que rematen as obras da Merced. En canto se rematen as obras, o calendario mantense, segundo me informan desde o Obradoiro de Emprego, no mes de marzo debería rematarse as obras. A verdade é que onte estivemos ali vendo e van avanzadas, aí van comezar coas labores de carpintería, así que eu creo que se poden cumprir os prazos e dentro do mes de marzo que estén rematadas. No caso da Garda Civil, todos os axentes manteránse na Merced ata que rematen as obras do seu novo cuartel. Os traballos avanzan segundo o previsto tras un parón debido a problemas na cimentación e nas augas soterradas que incrementaron en 3 millóns o custo do proxecto. A previsión é que se remate no outono.